É no pleno municipal onde lle pedimos, esta vez a través do Bloque Nacionalista Galega, pero sí, que quede ben claro, co apoio de todos os membros que conforman a Corporación Municipal de Ribeira, a GASPP, é dicir, Suma, PBBI, PSOE, sumáronse, apoian, entenden e defenden que esta postura é unha postura de dereito. Queremos que se nos escoite, porque temos voz, e que se nos defenda, que para iso lle votamos están agora na alcaldía. Decepción, cando oímos de boca do noso alcalde, da nosa concelleira de Educación, que para eles a educación de Galiza estaba moi ben dotada, máis que outras comunidades, xustificando así que se recorte no ensino, en canto de invertir nel, ou alo menos de mantelo, que é o que nós pedimos. Dende as AMPAs insisten tamén en que se convoque o Consello Escolar Municipal, que leva anos inactivo. Un órgano que leva anos sen se convocar. Xusto cando máis falla facía. No curso 2019-20 sufrimos o peche dos colexios coa chegada da COVID-19. No curso 2020-21 tivemos que adaptar os centros ao plan de protección frente á COVID. E tampouco ese ano foi convocado. Este curso, 2021-22, estamos a sufrir uns recortes no persoal docente que está afectando seriamente o funcionamento dos centros educativos. E aínda así, segue sen ser convocado. Tamén din sentirse frustrados, porque a pesar das súas queixas ninguén os atende, nin no Concello nin tampouco na Xunta. Foron moitos os escritos remitidos por parte de todas estas AMPAs. Escritos remitidos á Xefatura Territorial de Galicia, á Inspección, á Alcaldía, ningún deles, absolutamente ningún, e digo en mayúsculas, foi respondido. Segundo sinalaron, a súa intención é seguir loitando por unha educación pública e de calidade. Por iso xa anunciaron que acudirán ao Valedor do Pobo, que levarán a cabo tamén unha recollida de sinaturas para remitirllas a educación, e que seguirán adiante tamén coa iniciativa Coles Negros e coas concentracións.